Ola amigos e amigas, imos avanzando no noso camiño e xa percorremos outra nova etapa que nos levou de Bruma ata Alameira. Esta etapa de 30 km fíxosenos un pouco longa. Saímos do albergue Cediño, cousa que non lle gustou a Couto, que dormía placidamente xunto ao seu amigo, o gato do albergue. Comezamos o camiño con gañas e tras andar uns quilómetros chegamos ao Seixo, no concello de Ordes. O camiño era de asfalto, aínda que atravesamos aldeas nas que encontramos un montón de campos de cultivo sementados de millo. Na aldea Cabeza de Lobo atopamos a igrexa de San Pedro de Ardemil, cuxa estrutura segue o esquema de igrexa rural galega enclavada no propio cemiterio. Seguimos a ruta atravesando as aldeas de As Mámoas e o Porto, ao tempo que mantivemos conversación cun peregrino que viña de Salamanca. O noso compañeiro salamantino acompañounos ata a poboación de Arrúa, onde Couto e máis eu paramos para repoñer forzas. Despois de descansar, seguimos o camiño e encontrámonos coa igrexa románica de San Pelayo de Buscás, construída no século XII. Ao pouco, deixamos xa o asfalto para volver ás pistas de terra con frondosos bosques que agradecemos para protexernos do sol. Pasamos por Outeiro, Lavandeira de Arriba, a Senra e a Vasoira, ata chegar unha longa pista que nos levou ata Sigüeiro. Entramos á vila por un parque que cruza o río Carboeiro. O camiño lévanos ata a igrexa de San Andrés de Barciela, un edificio do ano 1917. A saída de Sigüeiro ata Alameira se nos fixo eterna polo cansanzo e a calor, pero por fin, Couto e máis eu chegamos ao final do camiño por hoxe. Bueno amigos, só nos queda a última etapa para chegar ao noso destino. Cada vez estamos máis preto, xa vos contaremos. Ata logo!